déxame unha prenda túa, déxame a túa navalla para picar la verdura. Ay la lela, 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 ay la lela, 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 ay la lela, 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 ay la lela, lela, lela. Eu non quero un home que non vai velar, que vai pra taberna, vai se emborrachar, vai se emborrachar, vai se emborrachar. Eu non quero un home que non vai velar. Ai! Vale! Non te cases cun ferreiro, que te pican as músicas, cásate cun carpinteiro que fai as usas bonitas. Ai la lela, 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 ai la lela, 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 ai la lela, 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 ai la lela, lela, lela. Eu non quero un home que non vai bailar, que vai pra taberna, vai se emborrachar, vai se emborrachar, vai se emborrachar. Eu non quero un home que non vai bailar. Arde baixo! Estamos escoitando a Pans en Front, tiñamos algo para eles que nos encheron o estudio de Ledicia Antía Ulloa. Aí estamos, esa gran ovación para a xente de Pans en Front que está hoxe connosco, no hoy por hoy. Moitísimas grazas por estar connosco. Bos días. Bos días e Hola, por bos días. enchernos de core de Ledicia como ides facer o domingo na Romaría de Santa Margarida. Que tal, Xurxo? Como estás? Pois moi ben, moi contentos de estar aquí contigo, Teba, de estar con unha prima nosa, con Antía, porque temos familia Ulloa aquí, Familia Ulloa, temos por aí? Efectivamente. Claro. Ui, que ben! Somos da Coruña. Home, pois sí, eso desde de moitos puntos e canto tempo levades co proxecto, Xurxo? Pois levamos, este ano facemos 10 anos, é o 10º ano, así que Hai tempo xa, non? algo vamos preparar para celebrar esta efeméride. Ui, como nos gusta que ides ter que estar máis por estes estudios, Sí, entón. algo vos teremos que contar, pero aínda non o podemos desvelar. Vale. O que sí podemos falar é deste domingo. Sí, por favor, a ver, vos non ides estar no escenario, porque a vos o que vos gusta é o pel con pel, non? A pel con pel. Sí, bueno, escenarios tamén Tamén andamos vos gustan, bastante sí. neles. Que este verán fomos a uns festivais moi chulos por aí adiante, estivemos en Ortigueira, na Carballera de Zas, estivemos en Barcelona, estivemos en moitos sitios. Pero na Romaría de Santa Margarida gústanos estar na Romaría. E gústanos estar animando a xente que está por ali xantando, que ten ganas de botar un baile aí abaixo no Campeiro. E ademais é unha romaría mítica da Coruña, non das que non se poden perder. Un lugar que se dá para a Romaría, entre as árbores, co campiño ali, a xente, pois eso, que leva a súa comida ou non, porque tamén hai postos de comida e a xantar todos xuntos mirando para vos e flipando en moitas ocasións, non? Que vos di a xente? Bueno, a xente eu creo que recibe un pouco a enerxía da música tradicional, porque a música tradicional o bo que ten é que é capaz de aglutinar a xente que está nese mundo, pero tamén de atraer a xente que non está dentro do mundo da música tradicional, pero sente ese latexo, non? Que ten, porque as músicas do mundo, as músicas de raíz teñen algo que atrapan, non? Que che fan conectar facilmente con elas. Quizáis bueno, pois todos eses filtros que pasaron ao longo dos anos que fan que, non sei, que se che acompase o corazón a ese son. E ten algo contaxioso tamén, e notase tamén na Romaría, despois hai moita xente que arranca a bailar e tamén a cantar nos Sí. bancos, a xente maior e demais. Iso como vivides vos que sodes pois máis mozos? Pois eso é o que nos dá a enerxía, o que nos dá os azos para seguir tocando e os ánimos, non? Esa resposta que temos do público. Fixeime que aquí a familia da nosa técnica Ulloa ten unha tatuaxe que pon a quen canta a súa pena espanta. Efectivamente. Entón, deso va un pouco a cousa, non? A que toca o pandeiro e a que canta, pois tamén deixa atrás cousas. Todo. Todo. Sí. É a filosofía da vida.
E así de alegres están eles, que tamén terán as súas inquedanzas e as súas preocupacións. Pois ara eles veñan, que son tremendos e tremendas. E veña a rir, e veña a rir, e veña a cantar. Temos que tocar o apartado... Está fatal. De episodios truculentos de Pans en Front. Ai, sí. Veña, va. Ai, sí, o último Anécdotas tolas. Turbulentos. Que había tormenta. Non sei, que temos tantas que non sei. A ver, eu contaría cando se lle quedou a saia enganchada a María en Bulgaria na Na porta No, do metro. na porta do metro, e foi salvada por un rapaz que viña de onde viña o rapaz? Dali non sei se era de Francia, de algún sitio. Sí, non- era non da lembro campiña, exactamente. era da campiña francesa. Pois Sí, sacou sí, un efectivamente. coitelo que tiña e lle rasgou a punta da saia porque non lla quixo romper de todo e a liberou o que sería unha morte segura, anunciada. Total, Totalmente. que episodio. Sí, no Totalmente. metro de Pasamos un medísimo. Sofía, ¿no? Foi no metro de Sofía, eso. Porque estamos a falar dun grupo internacional, sen fronteiras, non? Efectivamente. Claro. É que a música tradicional non ten fronteiras. É unha cousa. Mira, ti podes escoitar unha canción tradicional de Rumanía e non entenderás ben o que di, pero te chega. Estaba a escoitar hoxe, bueno, a ler declaracións de Eliseo Parra, que é un absoluto investigador tamén, Sí. bueno, ti tamén, pero el dicía que ten como un pulso e un ritmo que a fai diferente a música celta con que moitísimas veces se vencella, non? E que para ele vale, non ten fronteiras o folclore, pero a música galega que é diferente a todas, que pese a que a comparen moitas veces con outras, que ten o seu propio estilo. Concordas con Eliseo? Bueno, sí, Non. ten o seu propio estilo, tamén ten cousas en común coa música peninsular e coa Ujú. música mediterránea, pero eu creo que o que nos diferencia na música galega é que temos unha gran base de xente, de poboación vinculada a esta música tradicional. Hai un montón de asociacións que teñen detrás moitas familias e moita xente tocando, cantando e vinculadas á música tradicional. Pero despois temos xente da de antes, xente maior, que aínda viviu as ruadas, que tocaba nas aldeas a pandeireta para mocear. Despois temos un montón de xente pois aficionada e que sigue desde un entorno amateur, digamos, esta música. Hai moitísima xente en Galicia vinculada á música tradicional e eu creo que eso é o máis destacable, non esa poderosa base que hai de xente que vai ás ruadas, de xente que vai aos concertos, de xente que traballa profesional ou non profesionalmente, pero que traballa a prol da música. Esa xente vos inspira, vos achega o seu material, ás veces nos concertos, achegas e di, espérate que eu cando moceaba, cantaba isto, o incorporades? Eso é o que facemos, basicamente. O que facemos é recopilar a música que se tocaba hai 60 anos polas aldeas. No cortello das vacas, que limpaban a corte das vacas para facer o baile unha vez a semana ou dúas. Eso se limpaba, se puña un escote para apagar o candil, para apagar a luz, e ali se facía a festa. Entón, pois, esa xente é que intentamos sacala dese esquecemento e recuperar esas cantareas. Outro día, precisamente, na Carballeira de Zas, tivemos un episodio moi bonito no que había unha muller de 80 e pico anos ali dunha aldea que tocaba a pandeireta e tivemos a ocasión de subir ao escenario e de poñer en valor, non? Pois esas caras anónimas, un pouco visibilizalas. Foi un concerto moi bonito e unha ocasión moi bonita, bueno, houve moitas lágrimas aí. Ai, que bonito. Sí. Falábamos antes do que diferencia a nosa música de outras e que vos diferencia a vos de outro grupo tradicional. Ai, que falar dun mesmo é moi difícil, para eso vimos aquí, claro. A ver, que pagamos moi caro. Vale. Pero entonces teremos que falar de cousas persoais. Veña, A nos o que nos diferencia, por exemplo, é que temos aquí a María que facendo chourizos hai 12 anos levou un dedo por diante. Pero ese dedo ríscalle, sabes o que riscar? Non riscar isto. Esa puntica do dedo que lle falta,
que lle quedou na máquina dos chourizos. Bueno, non sei se foi en algún chourizo ou non. Sí, foi embutindo. O sea, picando a carne. Sí, pero a carne quedou embutida. Quer dicir, Ai, o do meu coméstela. dedo non, casos non. Retiráchela. Quitamos todo, que va. Seguro? Sí, sí, sí. E como sabes? Algún cachín quedaría na máquina María. de picar. Algo de eso sempre. Móstralles como risca o teu dedo que lle falta. Bom, puto, bueno, depois volveron a empatar, Sí, Ai, sí, sí. Pero... Mira, Fer. Ole, ole, como- Bravo. Este é Bueno, un maná. cousas que pasan cando se traballa con eso. Este é un maná. É como Sí. chompatar. Pois, eu era pequena, era pequena. Levaron ao hospital, miña mãe non sei Pero como xa había colleu o hospital dedo. daquela. Sí, sí, home, por favor. Ah. Sí, sí, Vale. sí que había. E nada, levaron ao hospital e coseron hasta hoxe. Mira como risca. Pois mira. Bueno, e xa que entrades no personal, veña, imos facer unha rondiña da vosa chega a Pansenfrón e a música tradicional, porque estades vos aquí. Veña, va, e xa con isto rematamos, abridevos o corazón hoy por hoy. Había unha canción de Abrir o Corazón. Ahora non me lembro. O corazón de Teresa e no de meter nun libro, aunque Teresiña morra o corazón queda vivo. Aunque Teresiña morra o corazón queda vivo. Ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la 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 la, ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la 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 la. Non chores, muller, non chores, que... Es que Oh. estas cousas son moi emotivas, caramba. Bueno, pero o sentimental que ten que traer alegría tamén. Exacto. Claro. Queredesme Bueno, contar a vamos vosa esperar chega de alegría. cada un? Veña, va. Sí, Veña, vai. unha roldiña. O que? Veña. Que como acabastes en Pansenfrón? Como acabei en Pansenfrón? Eu por culpa de miña irmá. Miña irmá quería vir para Pansenfrón por medio de outra amiga. E nós somos de Friol, un puebliño de Lugo. E claro, temos moito traxecto para vir hasta a Coruña. E todas as semanas, unha vez a semana. A dedo, que non tiñan coche daquela. A dedo. A dedo polas 6. O sea que xa te E co dedo imaginarás. xa ven ou aínda... Claro, é que te entera. Xa Pero- Xa vai gastado. E nada, e aquí acabei hasta hoxe, levo desde o 2018, moi contenta. Tócache. Pois tocoume precisamente tropezar cunha muller que ten pouca vergoña no grupo como poucas e que me mandou así con moi pouco cunha actitude moi baixiña e moi sosegada bicarlle as xoias. Eu, por suposto, fíxeno, encantadísimo, e daquela, pois, convidoume a visitalos ali no mosteiro onde convivimos todos e todas moito tempo e aquí estou. Que ben, bueno, veña, É seguimos esa Perdón, é rolda. quen che fixo bicar o anel? Foi Eu Bea? creo Foi que Bea. sabemos todos É que que diga é. ser, Ai, Bea, que tía. Evidentemente. Seguimos coa rolda. Eu levaba bebendo do tradicional toda a vida, gracias a meus abuelos e a meus pais. E, pois, bueno, e aquí a Xurxo tamén. E nada, un día coincidiu ben de tomar aquí un algo e, bueno, veña botar unha peza e, bueno, veña botamos outra e, bueno, veña e así 8 anos levo con eles, bueno, así. E é un vicio, como outro calquera. Con este trajín. Así é un non parar. Así como que non quera cousa. Eu empecé de becaria, como hai que empezar sempre, non. Bueno, como sempre non, o sea, tú... Sí, É un bueno. privilegio. Eu non empecé de empezar becaria. Hai quen becaria, entrou con carreira, Claro. Bueno. correndo, quero dicir, correndo, escapando. Tamén, depende da carreira. Entón, pois nada, leváronme a Asturias e claro, aí xa foi conexión Patria con querida. todo. Sí. Asturias, patria querida. Que difícil de controlar esta banda. Quédame dous. Eu non veño do tradicional,
pero estaba tocando un día na rúa, a zanfona, reclutáronme, simplemente. Así. Ti, rapaz? Temos Pasa pa dentro, temos non? cazatalentos, Temos cazatalentos. Gústame moitísimo, Sí, claro, sí, sí. olleadores e olladoras están esta xente pa dentro. E bueno, de ti, Xurxo Fernández, sabemos, pero aínda podes contar como xurdiu a idea de facer Pans en From. Venga, canto, cho. Veña. Oh, mi modo de terror. Si quieres saber quién soy, deja o transistor acceso y escucha hoy por hoy, escucha hoy por hoy. Ay, la, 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 la. Prendeu mal hijo así un pouco ao principio, pero que as cabezas pola mañá non son o mesmo que pola tarde ou pola noite. O domingo tedes pasar rúas con eles ás 11 da mañá, Ai, ás desfrutade 11 da moito, mañá. ai, ás 11 da mañá. Mira, Montserrat Caballé Sí? sempre dixo que nin cantaba, nin ensaiaba, nin tomaba o café con leite antes das 12 do mediodía, que eso era fatal para a voz. Que tome nota o Concello da Coruña, que ás 11 da mañá non se pode cantar. Xa o dixo Montserrat Caballé. Pois eles van facelo e elas tamén. Moitísimas grazas por estar connosco. Un Ole, Nico grandísimo. ole. Ole. Viva el por hoy! Viva!